cousas superficiais que atopo eu, e ademais no contexto de España, dicir, que se nos pon medo dicindo que o noso discurso atenta contra os dereitos humanos, o dereito á identidade. Vamos a ver, a Declaración Universal dos Dereitos Humanos fala do dereito á identidade, podémolo ler, que todas as persoas teñen dereito a unha nacionalidade, a estar inscritas nun rexistro civil e ter os dereitos, non, que esa nación ofrece aos seus cidadáns. Daquela, estamos falando de dereitos humanos, dereito á identidade, como se isto fose ir ti ao rexistro civil e mudar home por muller, ou que se che permita inscribirte como persoa non binaria nun mundo onde hai persoas nacidas en campos de refuxiados que non teñen nacionalidade, que non hai ningún país que lles vai a ofrecer pois, atención sanitaria e decir, atencións básicas. Aquela, sí, é superficial. Que non digo eu que non sexa importante lexislar estas cousas, pois xa nun contexto de primeiro mundo, pois que eu poida mudar o meu nome se quero, os apelidos de orde, ou precisamente estas persoas con disforia poden ir ao rexistro. Eu hasta aquí chego. Agora, non podes irte a uns discursos deste tipo que logo moitas veces desde estes movementos somos activistas de todo lo bueno e usar o da identidade como se fosen dereitos humanos, cando isto, a Declaración Universal dos Dereitos Humanos non o recolle por ningún lado, e despois cando a veces din as feministas agora están que si burguesas non sei que, vale, pois poder mudar o nome tamén é un problema un pouco burgués, desde logo do primeiro mundo. Aquela, sí, resulta superficial e resulta, eu creo que incluso un pouco ofensivo, non? Isto máis pasa en España, no contexto de España, estes anos con Podemos e todo, dereitos humanos, vamos a ver. Hai persoas no Sáhara, sí, que teñen que non son saharauis, senón que para viaxar usan un pasaporte de Mauritania ou algo así, e as persoas nacidas antes do 76 non teñen nacionalidade española, nacendo nunha zona que pertencía a España, España nunca metió un man nisto, e de repente chega un partido con que dereitos humanos, dereito á identidade, non sei, sabes? O sea, son a veces estas incoherencias onde dis véndemo por outro lado, pero non por aí. Se isto ofende, pois que ofenda. Isto é o que eu penso. Que ofenda a alguén? Vale. Eu deixo aí, e agora que te ofendeches, pensa no que digo. Fin.